Gracias, presidente. Bueno, boa tarde, señor Rivarela. Herdou vostede, a verdade é que unha consellería que estaba feita un desastre, abandonada. E é certo que, alo menos, hai que recoñecerle que, alo menos, reúnese vostede cos colectivos e con algúns traballadores e traballadoras, porque a anterior conselleira ni siquiera iso. Había centros nos que ni siquiera a coñecían, e yo digo verídicamente de centros os que visitei e nunca pasara por ali. Mas teño que dicirlle que mudanzas reais de maneira sustancial na nova consellería de políticas sociais non se están a tomar, non as estamos a percibir. De feito, vostede pues trae hoxe aquí ese contido da nova senda social que non supón ninguna novidade alén pues, desa relación que xa tiñan que ter tomado antes coas outras administracións e que parece que van iniciar agora e que, ademais, entendo que ten relación con esa estrategia de inclusión social. Un texto que no seu momento se había trasladamos era imposible de cumplir coas políticas de austeridade. Non? A estrategia de inclusión partía xa dunha análise da realidade que dá unha imaxe tremenda do noso país. Podemos coincidir incluso coas primeiras páxinas da propia estrategia, no que case un de cada galego, galegas e galegos son pobres. Non? Analizaba pues, diversos índices diversos índices e diversos medidores en todas as primeiras páxinas da propia estrategia e, sin embargo, a posteriori de admitir ese empeoramento no índice Gini, un incremento da pobreza, un aumento preocupante da pobreza infantil, etcétera, etcétera, a pesar de admitir esa realidade que xa coñecemos e que temos denunciado en múltiples ocasións nesta Cámara, partían da base vostedes, e así o siguen mantendo, que para solventar estes problemas e o problema da pobreza, tiñan que tomar nota das recomendacións da Comisión Europea en materia de loita contra a pobreza e incluso da estrategia do programa de estabilidade do goberno central. Eu creo que é unha broma de mal gusto, tanto unha cousa como outra, podemos evidenciar que van no camiño contrario. Eu entendo que precisamente tanto o que hoxe nos ven presentar aquí como a propia estrategia en sí e os seus eixos supostamente transversais son incompatibles con manter esa política de recortes e esa política de austeridade. Falaban daquela de previr a pobreza, de loitar contra a pobreza infantil, de promover a igualdade entre mulleres e homes, non de esos transversais que supostamente deberían servirle a vostede para preparar o que se nos trae aquí, pero que sinceramente son imposibles de cumplir si vostedes manteñen a mesma política. Deberíamos estar a facer hoxe aquí unha corrección da política xeral deste goberno. A pobreza infantil, vostede se detivo menos neste punto, pero sei que tamén ten que ver con o que se nos ven a presentar, incrementouse segundo o CES, o Consello Económico Social, un 46% nos menores de 16 anos en Galicia e un 63% nos mozos e mozas de 16 a 24. Segundo CES, 127.000 nenas, nenos, mozos e mozas en Galicia están en situación de pobreza. Cabe preguntarse, debatíamos de feito outro día, tivemos un debate no que estábamos todos os grupos desta Cámara no primeiro Congreso da Infancia, de onde ven esta situación. As familias destes nenos e nenas veñen de situación de pobreza, de iso que vostede agora nos ven de escribir por enriba. Estamos prácticamente en vías de un desenrolo, porque o propio INE, que daba hoxe datos novos, nos di ademais que a pobreza energética se incrementou en Galicia un 14%, que hai 150.000 galegas e galegos que viven en situación de pobreza material severa e o 13% dos traballadores e traballadoras son pobres. Este ano 2015 salían os eses datos, pois a pobreza en Galicia se incrementou 4 puntos coas políticas do Partido Popular, tanto do Goberno Central como autonómico, que xa no ano pasado nos querían falar dunha presunta recuperación. Obviamente, non sabemos que non é así e o temos xa sobre a mesa. Polo tanto, tanto falando da estrategia de inclusión social como da senda social, a nova senda social que hoxe nos trae aquí, de pouco sirven este anuncio de novos parches si vostedes manteñen o mesmo tipo de políticas, tanto en economía como en servizos públicos e no resto de eidos do goberno, non?
E, ademais, vostede trae isto aquí, ademais anunciando unha serie de millóns, como se realmente houvese un investimento novo de cara a este asunto. A realidade é que vostede o que dá o extracto e o que utilizan do propio orzamento que ten a Xunta de Galicia. É dicir, obviamente, non pode salir de outro sitio. Non hai ningún investimento novo. Simplemente vostede dá conta pois dunha planificación que vostede pensa seguir. Pero entrando xa nas medidas que trae vostede hoxe aquí. A pasada semana, ademais, sabíamos tamén que se superaba xa no conxunto do Estado o Producto Interior Bruto e que en Galicia temos un incremento, que se superaba a débeda superando o valor do PIB do Estado e que en Galicia temos, ademais, un incremento da débeda pois, enorme, de que todo o señor Feijón, 140%, subimos xa dos 10.000 millóns de débeda e, polo tanto, entendemos que isto é totalmente incompatible cando, ademais, vivimos recortes con pretender, como vostede trouxo aquí, anunciar unha mellora das condicións sociais. Falaba vostede do tiquete eléctrico. Esta axuda só é para as persoas que, o sumo, como moito, cobren pouco máis de 700 euros. É dicir, realmente estas persoas teñen que estar nunha situación de necesidade material xa avanzada. Pero é unha axuda que, ademais, se dividimos o importe que vostedes trasladan entre o número de axudas, dá pois realmente para entre 10.000 ou 10.500 axudas aproximadamente, unha media, cando estamos falando de que hai máis de 672.000 galegos e galegas en situación de pobreza. A colaboración entre administracións é fantástica, creemos que van tarde, porque isto xa deberían de telo feito antes, pero de nada sirve se vostedes lle siguen impoñendo os concellos restriccións orzamentarias e normativas. Falaba vostede da axuda no fogar, pero tampouco explicou vostede, e estaría ben, porque está relacionado, aínda que non é exactamente o mesmo, esa orde do 8 de marzo de 2016 da súa consellería na que se establecían precisamente bases reguladoras das convocatorias públicas para a concesión das axudas individuais para axuda a autonomía persoal. É dicir, non é exactamente o mesmo, pero obviamente ten relación, porque ademais falou tamén vostede aquí de atención temperá. Nesa orde quedaron fora grande parte das persoas, ou case todas as persoas, porque vostedes establecían un impedimento para poder acceder a esas axudas que era estar disfrutando de outro tipo de axuda ou de algún tipo de, digamos, de prestación relacionada coa lei de dependencia. Lei de dependencia que, lembrolle, seguimos estando coa mesma problemática prácticamente que fai uns meses. Se anuncia en moitas ocasións que se incrementaron as persoas demandantes, pero eso xa o debatimos aquí nalgúna ocasión, foi tamén por, precisamente pola entrada desas persoas dependentes de grado 1. Sería positivo tamén que, xa que vostede falou de inclusión de colectivos vulnerables, se derogasen tamén, ou nos comentase que vai facer, no relativo as ordes que recortaban as horas de atención ás persoas dependentes, ou porque, a pesar de que vostede falou desa axuda ao fogar, seguimos mantendo esas restriccións nas cotizacións á Seguridade Social para as persoas coidadoras das persoas dependentes. Sería positivo. Por outra banda, outro tema, falou vostede do alugueiro social. A realidade é que, como xa sabemos, para o ano 2016, se dividimos o importe que tiñamos para a totalidade, digamos, o orzamento desas axudas entre o importe máximo que se pode asumir, que son 150 euros, nos dá que aproximadamente vostedes atenderían a 791 persoas. E xa temos lembrado aquí nesta Cámara tamén que, a pesar de que máis ou menos aproximadamente os desafizamentos se manteñen estables, e ano pasado houve 18.000 desafizamentos en Galicia, vostedes solo atenderon un realoxo de 45 deses 18.000. Polo tanto, que se están a poñer e parches, vostedes veñen en período electoral, a verdade que hoxe, o día de hoxe e os plenos anteriores foron un conxunto de anuncios nesa materia a trasladar algo como se nos fixeran un favor cando manteñen o resto de recortes e o resto de normativas que nos conduciron ata aquí.
Evidentemente, si continuamos mantendo traballo precario e, polo tanto, mantemos ese incremento de traballadores e traballadoras pobres, se seguimos mantendo, ademais, as restriccións que nos fixeron chegar ata aquí, por exemplo, creo que non falou vostede das axudas aos medicamentos, pero creo que tamén o ten incluído, non lle escoitei, ou tal vez estaba despistada, pero... Evidentemente, o que tiñan que facer en troques de dar un bono, unha axuda, é derogar precisamente o Real Decreto 16/2012, solicitarlle ao Goberno Central e implementar esa saída de todos os medicamentos que vostedes retiraron da carteira sanitaria. É dicir, o que están traendo aquí é parches, cando a realidade é que a política completa de todo o Goberno merece unha corrección. Evidentemente, podemos poñer en valor a relación do que vostedes non fixeron cos propios concellos, pero, obviamente, que vostedes teñen que incrementar, xa dixemos noutras ocasións, o orzamento, e remato xa, adicado á renda de integración social, non é para presumir. Precisamente, vostedes recortaron un 51% en políticas activas de emprego, e por iso, vostedes agora, teñen que incrementar a renda de integración social, entre outras moitas cousas que falaremos na segunda quenda. Máis nada por agora. Gracias, señora Soria.